Espacio Matrioska é un proxecto colectivo que temos xente de diferentes partes do estado. Agora mesmo somos xente de Valladolid, de Burgos, de Extremadura e de Madrid, aunque o grupo ha ido mutando moito nestes anos, que xa levamos xa 4 anos traballando no rural ourensán da Baixa Limia, vivimos nos Blancos, e a idea é traballar desde e con as artes como ferramenta creativa, social, facendo como un nexo entre o rural, que é onde nos interesa traballar, e a cidade. Espazo Matriosca é como unha matriosca, no? Que hai un montón de cousas dentro de outras. Laura, por exemplo, é unha gran ilustradora, como se ve nesta exposición. Eu traballo máis co fotografía. A cousa é que facemos como unha mezcla, unha mezcla de saberes, de inquietudes, e que podemos ponerlas en común. E así temos como a posibilidade de facer moitas cousas diversas. Sei que facemos como así máis o que máis a pintura mural entre, ¿no? Como Sí, un pouco a ferramenta máis popular. Se llama Xardíns, tampouco sabía qué título poner en realidad, pero como todo lo que hago un poco, sí que diría que el nexo común es el jardín como concepto, no un jardín tal cual te lo imaginas, sino pues muchas cosas pueden ser jardines, ¿no? Un conjunto de cosas que tampoco para mí tienen por qué ser plantas. Dibujo muchas plantas que a veces no son... Tú ves una planta, pero a lo mejor la he dibujado pensando en otra cosa y en general un poco es la idea, como de que cada uno interprete también lo que quiera de los dibujos que hago. Luego hay historias que son un poco más concretas, que ahí sí que cuento cosas mías más que sí que se entiende como lo que es. Y la figura femenina está muy presente. Sí, la mujer también como planta, como... No sé, ahí es que me gusta que cada una entienda un poco lo que quiera. En realidad dibujo cosas y luego las llevo a la abstracción máxima y las convierto en pequeñas esculturas o cojines de colores con formas que ya no se entienden lo que son, que me gusta. Y sí, lo cojo, pues hago con algodón, con serrín, con telas de todo tipo que me encuentro. Estamos a pouco máis de unha semana de que teña lugar o noso festival, que é un festival de música, artes e ecoloxía nos Blancos. Festival Reina Loba. Festival Reina Loba, que é a cuarta edición este ano, e que a verdade é que é un proxecto que desarrollamos con moitísimo cariño, con moitísima interés en facelo dende o respeto pola contorna, pola xente, e que sea un evento aberto, libre, construído desde outra perspectiva que o típico festival de música. Feito a man casi todo. Sí, toda a estrutura é feita a man, hai unha chea de obradoiros, de actividades paralelas aos concertos, que este ano temos máis de 20 concertos, es o 9, 10 e 11 de agosto, e o festival familiar para todos os públicos. É de balde.